Chámome Javier Rego Sanfiz, son profesor mestre de Sistemas Electrotécnicos Automáticos aquí no IES Xermán Coche Quevedo de Trives. Levo aquí xa 7 anos neste instituto, nesta maravillosa montaña, e ademais son o responsable das prácticas formativas nas empresas da contorna dos nosos alumnos e alumnas. Vai dirixido a calquera persoa, home ou muller, neno ou nena, que lle apasione o mundo da electricidade e a electrónica e que queira facer desta familia profesional o seu futuro profesional. A electricidade é moi versátil, é moi amplio, tanto estudamos líneas e instalacións eléctricas, vamos dicilo así, de toda a vida, de interiores, non? Baixa tensión, media tensión, alta tensión, entre media e baixa temos os centros de transformación, pero tamén nos tempos que corren temos os automatismos, robótica, domótica, mantemento industrial e tamén o das telecomunicacións, como vemos aquí ao fondo, as infraestructuras comuns de telecomunicaciones. Neste ciclo aprenden a nivel teórico e a nivel práctico. A nivel teórico necesitan comprender e aprender os cálculos que hai que facer para logo facer nos talleres as instalacións, para que logo no mundo laboral e nas empresas lle sexa máis sinxelo esa inserción laboral. As formacións nas empresas, cando entra a FP Dual, xa poden facer as súas horas, as súas prácticas nas empresas xa desde o primeiro curso, e amplíanse o número de horas que estaban facendo ata agora na FP ordinaria. Temos a sorte de que podemos ofrecer aos rapaces e as rapazas os 3 niveis que nos oferta a FP a día de hoxe, non? FP básica, ciclo medio e ciclo superior. As salidas do mercado laboral, temos a sorte que a nosa familia profesional da electricidade e electrónica é moi versátil. A día de hoxe as enerxías renovables, como son, por exemplo, as instalacións fotovoltaicas, o mantemento de instalacións automatizadas. Nós temos a sorte aquí en Trives que temos un grande número de embalses de centrais hidráulicas de xeración de enerxía eléctrica. Contamos con un amplo número de empresas que nos collen os rapaces en prácticas, e moitos deles acaban nestas empresas traballando con eles, ademais das empresas ou instaladores eléctricos locais que tamén nos acollen aos nosos alumnos e alumnas. As empresas necesitan técnicos cualificados e titulados, e penso que esta unión da educación nos centros a medias cas empresas é moi importante, porque as propias empresas forman os alumnos a vez que se están formando nos centros. Temos varios privilexios que vos conto para animarnos a vir. O primeiro, temos unhas instalacións inigualables, amplas, con moi poucos alumnos, o cual fai que a docencia sexa casi individualizada. Somos unha familia entre todos, temos un abanico, un banco de empresas creo que único en Galicia, e somos a envexa de moitos centros. Os nosos alumnos solen ter un 90-98% de inserción laboral neste gremio de electricidade. E xa para rematar, mándovos un saludo a todos e a todas os seguidores do canal FP, e animamos a seguir este estupendo canal desde aquí, desde a montaña ourensá, desde Trives, desde o IES Xermán Coche Quevedo. Moitas gracias, un saúdo.